Os obstáculos máis complicados de saltar esconden tras de si o maior anhelo das almas máis soñadoras e valentes. Igor, salto muros A. Ola, son John Michael, e por motivos da miña xetreada vida levo moitos anos navegando polas estradas. Podo vos dicir, primos, que xa máis estiven tan cómodo nuns asientos como estes. Os asientos de coche Fire and Cool Car. Os asientos Fire and Cool Car son únicos no mercado grazas ás súas tecnoloxías multiporo. A tecnoloxía multiporo permite absorber o sudor tras horas de condución e almacenalo nun compartimento interno para despois ser utilizado como agua para parabrisas. Primos, non o dubidedes, os asientos Fire and Cool Car son a hostia. Xogadores, vinde aquí. Quero xogo limpo, vale? Veña, boa sorte.